Un ano máis e antes do inicio do curso, Novas Xeracións da Pobra desenvolveu unha campaña de recollida de material escolar. Todo o recollido seralle entregado a Cáritas Parroquial, que se encargará do seu reparto entre aquelas familias máis desfavorecidas do municipio. Pois esta é unha actividade que consiste nunha recolecta de material escolar na que a xente trae material escolar e despois nós o entregamos a Cáritas. Unha vez entregado a Cáritas, eles se encargan de repartilo. Este ano, polo tema do COVID, temos que ter o uso obrigatorio da mascarilla, manter distancias e desinfectar as cousas antes de entregalas. A iniciativa tivo bastante repercusión e foron moitas as colaboracións recibidas. Na maioría dos casos, trátase de material funxible, como é o caso de libretas, pinturas ou estoxos. A verdade que estamos bastante satisfeitos pola donación das persoas, se está portando moi ben a xente, e queremos darlle as gracias a todas as persoas que colaboraron con nós. Libretas, bolígrafos, lápiz, estoxos, un pouco de todo, a verdad, o que necesita a xente para as escolas. Dende a formación agradeceron a boa resposta da campaña, que ten como a principal finalidade contribuir a que todos os nenos da Pobra poidan dispoñer do seu material escolar para o inicio do curso.